Representantes dos concellos de Rianxo, A Pobra, Boiro, Cambados, Saílla, Bueu, Moaña, Cariño, Camariñas, Fisterra, Ribadeo e Sada reuníronse esta mañá no municipio rianxeiro para abordar a prohibición da pesca recreativa imposta por Portos de Galicia. Rexeitan o convenio proposto polo ente autonómico, xa que obrigaría aos concellos a asumir labores de control que escapan das súas competencias. Entendemos que é un convenio imposto, non negociado, que tivemos que enterarnos pola prensa, innecesario, ao non precisar dos concellos para resolver un problema que a propia entidade, o propio Portos de Galicia, creou. Entendemos que o convenio é ilegal desde o punto de vista competencial. Ademais, a engadir a isto desta falta de competencias absolutas no que ten que ver cos terreos portuarios, que non temos capacidade tampouco de cumprir as obrigas que nel nos impoñen. Nin tampouco temos por que adquirir responsabilidades de tipo patrimonial e mesmo penal que non nos corresponden, non lles corresponden por competencia aos nosos concellos. Instan a Portos de Galicia a retomar o diálogo co sector da pesca deportiva para resolver un conflito creado, din, pola propia administración. Concluímos tamén que o problema actual creou no Portos de Galicia coa resolución presidencial do 26 de xullo de 2021 e que debe ser este ente quen o resolva a través do diálogo co sector. Nós o que pretendemos é que se volva o status quo antes desta situación e que a pesca recreativa continúe como estaba facendo até o de agora, con tranquilidade, pescando nos nosos portos. Coas medidas que Portos entenda que é unha entidade e apelamos que, evidentemente, siga asumindo as súas responsabilidades, porque aquí non hai un traslado de competencia nin de responsabilidades, o que hai un intento de trasladar o problema aos concellos. Tras a xuntanza desta mañá, acordaron trasladar a súa postura á FEGAMP para que lla faga chegar o resto de concellos afectados que, se o desexan, poderán sumarse tamén a este grupo de traballo que nace con vocación de continuidade para seguir a tratar asuntos en materia portuaria.